utilizado en otras, que es esta cubierta. En la cubierta vamos a meter una hoja. En un pabellón que xa ten algo máis de 25 anos e que, bueno, a pesar das pequenas reformas que se foron facendo ou das pequenas situacións de mantemento, xa necesitaba dunha reforma moito máis integral, como pasou en Monte dos Postes, non? Neste caso, hai dúas actuacións, unha que afecta ao interior, ou a zona dos vestuarios, na que se vai a dotar, ademais de aseos de público que non tiña o pabellón, e se mellora a accesibilidade dentro do propio recinto, que a eliminación tamén do muro que separaba antes a grada da pista, e hai unha mellora de iluminación interna e tamén hai unha mellora externa, non tanto dos muros como un pouco dunha instalación dun lucernario, pois que vai a permitir tamén certo aforro enerxético e mellora nunha estructura que xa estaba danada tanto polo tempo como pois pola acción da chuvia ao longo destes 25 anos.